O lume puxo contra as cordas en xullo de 2015 a illa de Cortegada. A falta de coordinación de efectivos e as condicións adversas daquela xornada levaron o goberno local a solicitar en reiteradas ocasións un simulacro neste espazo. Estas manobras producíronse hoxe. Efectivos de extinción de medio rural, persoal de medio ambiente, protección civil, policía local, o Seprona e a Policía Nacional participaron na extinción simulada dun conato de incendio declarado na parte alta do poboado da illa e que afectou a uns 4.500 metros cuadrados. O exercicio desenvolveuse seguindo un protocolo concreto. Llamada a Parque Nacional, llamada a Policía Local, llamada a Protección Civil, llamada a Emergencias, Guardia Civil, bueno, todos los distintos estamentos que estamos relacionados con la lucha contra los incendios forestales. Aquí estamos viendo el ejercicio de clave, que es la coordinación del pase de los miembros de tierra. Así as cousas, sei que a simulación non foi tan ben como podería. O simulacro serviu, por exemplo, para determinar que é preciso unha mellora no sistema de comunicacións. El tema de la comunicación, que tenemos que mejorar. Estamos viendo, no podemos comprobar el apoyo de medios aéreos por el día que hace. Queríamos también comprobar algún sitio de carga y descarga de medios aéreos que serían esenciales de cara a la extinción. Os exercicios duraron unhas 2 horas supervisando a súa evolución dende o peirado de Carril, diversos técnicos e tamén autoridades como o delegado da Xunta en Pontevedra. A idea é a que explicaba Manuel Francisco antes, estar preparados, pois igual va a haber un incendio que por desgracia posiblemente en algún momento podrá pasar outra vez e estar o máis preparados posible. O alcalde de Vila García, pola súa banda, reivindicou a necesidade de saber protexer un espazo como a illa de Cortegada. Alberto Varela cree que o incendio de 2015 foi unha advertencia para que o patrimonio natural sexa debidamente protegido. Este exercicio que se trate para corregir os fallos, os pequenos fallos que existan, como vimos aquel día, que se non fora pola boa labor tanto dos servicios de emerxencias e os bombeiros, pero sobre todo, ademais, tamén polo cariño que lle teñen os veciños e veciñas de Carril ao Parque Nacional, a illa de Cortegada. O simulacro desta mañá márcase nas medidas de fomento da coordinación que se están a desenvolver dende a Xunta co gallo do inminente arranque da campaña de alto risco incendiario.